Did you miss your deadline to renew your Medicaid coverage? You can still send your completed annual review form to Healthy Connections Medicaid. You may be assigned to another health plan, but you can ask to come back to First Choice within 60 days of renewed Medicaid eligibility. It's your family. It's your choice. First Choice is the right choice. Renew and choose us. Visit selecthealthofsc.com/renew to learn more. Hola, benvidos Rama desde Coruña. Eloi desde Madrid. Noé desde Barcelona. Este é Nada Original, un podcast no que pasamos pola sartén cousas que escuitamos noutros podcasts e teñamos garnadas con tapas no fondo da nevera. Empezamos. Tiñamos esta vez máis ou menos claro a temática, pero non sei se queredes falar de que estamos online xa, non? Estamos online. Primeiro deberíamos comentar que xa houve un lanzamiento oficial. Solo está en iVoox. De momento non o proceso para que cho incluyan en Apple leva o seu tempo. Ainda teño que submitilo, ainda que me queda traballo por facer. Que basicamente o que me puxen hoxe e o de facelo público foi sen querer, entonces non contaba con... Como é que foi? É a única maneira da que fago estas cousas. Eu subí no iVoox coa idea de que é necesario subirlo a iVoox para ter un RSS para pasarlle a RSS a Apple e que Apple xa aprobe o que seña. Entonces estaba subindo capítulos que ben vistedes que foi bastante lento porque teño que editalos outra vez antes de subirlos porque se ve que Audacity imos jodeu todos a media hora de... Bueno, a media hora non, aos 3 minutos de acabar de subir de repente tuitea he publicado na conta de Twitter, he publicado un episodio de iVoox, eu coño. E vese que o tiña xa feito de fai 15 días ou que seña, tiña como xa agregada a conta de Twitter a conta de enlazada a conta de Twitter a conta de iVoox, entonces publicas automáticamente en canto sube. Bueno, pues imos avanzando, para que non iba a dicir. Bueno, imos avanzando gracias a Noé, por certo, gracias a Noé, que está mal dicilo. É unha maneira optimista de decir de imos avanzar. Bueno, eu sei, facemos isto no noso tempo libre. Pero, claro que sí. Pese a facelo no noso tempo libre, aínda hoxe polo menos dedicamos un mínimo a telo preparado, porque sí que traemos temas. Cales son os temas, Rama, entón, xa que traes aí? Ou empeza polo primeiro. Entonces, como xa dixen, agora por primeira vez temos o capítulo cos colgados, xa somos algo en público, e ainda que só fagamos isto no tempo libre, xa temos un pouquiño preparado porque eu puxen vos deberes. Agora están salindo, bueno, a xente de Radiolab fixo unha serie sobre unha cantante de country americana, bastante conocida, a señora Dolly Parton. Un par deses capítulos desa serie colgáronos tamén no feed de Radiolab. Pregunteivos si os escoitárades ou si os atreveríades a escoitalos de deberes para este podcast. Pois, bueno, eu de momento saquei para escoitar o primeiro capítulo e escoitei un pouquiño do segundo. De feito, o primeiro tuve no que reescoitar porque como que empezar a escoitar creo antes de que eu puxeras ti de deberes como que non me enganchara tamén, a verdad que sempre estaba facendo outra cousa, xa non me acordo que sería nada, dixen, isto non é para min. Polo que seña, despois escoitei e despois tuvo certo interés que lle puxen máis, pero a verdad que aí me quedei, non seguí moito máis deso, e a verdad que, como vos comentei, eu sobre todo tiña curiosidade de que foi o que che provocou curiosidade como para que os coitásemos conxuntamente. Bueno, Noé, queres añadir algo? Tú que chegaches a escoitar todo o que había colgado en Radiolab, deixaste tamén solo no primeiro, como foi? Eu escoitei efectivamente o que colgaron en Radiolab, este un podcast independente que colocaron 2 capítulos no que do Radiolab para chamar a xente a que o escoitase
o podcast no seu feed por separado, pero só os escoitei os dous de Radiolab. A verdade é que a primeira vez tiña os pasados de alto por alto, porque dixen, non me interesa Dolly Parton, non escoito Radiolab para escoitar isto, e pasei de largo. Pero despois de que mandases tal, pois puxemos, acórdome máis do segundo que do primeiro, estou pensando. O primeiro quedárame coa sensación esta de Dolly Parton decía que non se identificaba como feminista, que despois en Twitter vete por aí, bueno, se sigues en Twitter a xente que sigo eu, que son moitos periodistas dedicados a facer podcasts americanos, pois levantou bastante polémica esa declaración, houve bastantes artículos, fíos de Twitter e demais sobre ela, pero máis aló de eso, parece que o capítulo iba máis aló e falaba da tradición das Murder Ballads americanas, e eu realmente de eso non me acordo de nada. É posible que canto escoitase me quedase dormido a mitad de camiño ou algo polo estilo, porque esa parte non a recordo para nada. E despois do seguinte capítulo que colgaron, que é o capítulo creo que 4 do podcast, ese sí que o escoitei, ese foi o que escoitei con máis interese, con máis atención, porque xa non o mandaras de deber cando tal. Bueno, a verdade é que me gustou moito, pero tampouco teño moita máis, non me parece que seña unha gran revelación. É un pouco a idea de facer unha comparación entre a casa de nacimiento de Dolly Parton e a infancia que puido vivir Dolly Parton, bueno, en Tennessee nos anos 60, coa infancia que puido vivir o pai de Jad Abumrad, o director do podcast, que naceu no Líbano, probablemente tamén pola década dos 50 ou dos 60. Un pouco a tesis do capítulo, pois é que máis aló de que un fora no Líbano e outro fora en Tennessee, pois que teñan moitos elementos en común, non? Unha vida rural, unha vida sencilla, unha vida de pobreza. Bueno, máis aló deso tampouco me quedei con moita máis idea que a eso. Non sei se... tampouco é que esa idea me pareza super revolucionaria. Parece como que cae de caixón, non? Pero sí, que sei, podan ter puntos en común é algo bastante razonable, tendo en cuenta os orixes e tal, sí. Eu o segundo capítulo non o escoitei. Eu puxen polo de deberes, pero non fixen a miña parte. Escoitara o primeiro, cando estaba de viaxe na costa este, escoitara nun bus mentras iba todo o resto das persoas, menos a conductora, me imagino, do autobús iban dormindo, e eu iba cos cascos, xa se estaba empezando a facer de noite, atravesando unhos montes por las zonas rurales entre Nueva York e Washington. Era un paisaje bastante similar ao que podía describir Parton nas súas canciones. Bueno, gustoume, e dixen, vou aproveitar isto para poñerlle deberes a esta xente, e vou aproveitar isto tamén simplemente como un punto de partida para empezar a falarvos sobre outros capítulos de Radiolab que se centrasen en algún personaje da industria musical, en algún artista, en algún cantante, ou sobre a música en sí, si recordades algún, porque isto é unha introdución para unha sección deste programa que xa conoceredes do capítulo anterior, que é Sónanme campana. Que trampulleiro. Tiñamos que facer esta introducción un poquinho máis corta. Se chegas a ver que todo iba a ser por isto. Bueno, carajo, me poñera a explicar as similaritudes entre o Líbano e Tennessee. Menudo joder, nos soltamos solo para eso, Jesús. Vale. Bueno, pero alégrome que vos gustara o sí, a verdade que o capítulo cuarto este é máis algo de que a tesis non seña un gran descubrimento
da filosofía moderna, é un capítulo que está ben feito. Bon diseño de sonido, estas cousas. Sí, de feito, Entonces, vexo que así de primeiras estás metendo excusas porque non te acordes de ningún capítulo. eu non me acordo de ningún Eu capítulo. estaba deixándolle espacio a Eloi como bo compañeiro de... No, eu iba a meter máis excusas contando cousas que non nos preguntastes, que por exemplo, que eu realmente cando dicía o segundo capítulo referíame ao segundo capítulo do feed separado. O segundo de Radio Up tampouco escoitei, pero bueno, farei vos caso. E indo a preguntas sin excusas, sin paños calientes, non estuve agora intentando pensar, pero non me acordo nin do primeiro. A ver, eu acórdome do de Ravel. Vale. Que ao mellor son o único que se acorda dele. Eu non me acordo. Bueno, Pois pues non sei se conta como figura da industria musical, non sei, creo que o que nos pediche que dixésemos. No, tamén dixen de industria musical, compositor, artista, bueno, de todo. Sí que incluyo Ravel porque é un dos 3 capítulos que tiña seleccionados para o xogo. Así que xa colles unha boa ventaxe. Vale. Ainda que como non nos xogamos absolutamente nada. Efectivamente, a mí só dame campanas, pero de moitas cousas, pero despois a hora da verdad a mitad das historias invento, mas, o sea que tampouco pasa nada, Eloi, non te desanimes. Pois íbamos a empezar por outro capítulo para seguir un orden cronológico dos seus protagonistas, pero xa que comentaches a Ravel, que máis recordas de Unraveling Bolero? Unraveling Bolero é o título original. Bueno, vou quedar fatal porque o primeiro que teño que decir é que é un dos meus capítulos favoritos de Radiolab, e probablemente un dos primeiros capítulos de Radiolab que escoitei, ou cos que empecé a decir, vale, isto merece a pena poñerme a escoitalo desde atrás e escoitalos todos. É o capítulo polo que pensei en usar esta temática musical en Radiolab para este xogo, porque era o capítulo que recordaba antes de prepararme, é un dos meus capítulos, vamos, favoritos de Radiolab, e incluso en general. Sí, probablemente. Entonces, a tesis do capítulo é aquí xa cando empezo a sufrir. Efectivamente. Aquí cando empeza xa non ten nada claros os asuntos. A tesis do capítulo é que Ravel é un compositor que se fixo famoso polo seu bolero, evidentemente. A particularidade que ten o bolero é que ten unha estrutura probablemente non teño nin idea de terminoloxía musical, poñámoslle que é un motivo que se vai repetindo unha mesma melodía, que se vai repetindo unha e outra vez, e que en lugar de subir, de facer un crescendo e ser cada vez máis intensa ou algo polo estilo, pues a particularidade que ten ou o motivo a melodía de bolero repítese unha e outra vez, e o único que fai Ravel para darlle máis intensidade ou máis importancia é añadir instrumentos, pero que están repetindo unha e outra vez a mesma melodía. É que esa estrutura, que é o que fai famoso, bueno, o que fai que o bolero pase á historia, pode ter unha explicación nunha enfermedade, pode ser nunha enfermedade sí, ou nun problema. Moi ben, non? Como resulta? Nunha enfermedade que se chama demencia frontotemporal. Correcto. Efectivamente. Que recordo tamén que falaban de que é posible que o caso co que introducían, digamos, esta tesis, pues era co caso de unha profesora universitaria probablemente que aos 60 anos de repente cambia completamente a súa vida, abandona o seu traballo e empeza a pintar, e os cuadros que pinta, precisamente un dos cuadros que pinta, pues é un estudio do bolero de Ravel, no cual pinta
que como que o representa a través de triángulos. Entonces a melodía representa aí a través de triángulos que van medrando de tamaño conforme Ravel lle vai añadindo máis instrumentos á melodía ou algo polo estilo, e ao final acaba sendo pues, un tapiz moi repetitivo de formas xeométricas de colores repetindo os mesmos colores tamén. O paralelismo que establecen pues, é que esta muller sufriu a mesma clase de demencia que a Ravel, e por eso se veu como reflexada nelo, ou por eso se centrou tanto no seu bolero. Non sei se realmente ese o capítulo daba o máis. Non, era eso. Era eso, moi ben. Algún detalle sin importancia, pero que a estructura do capítulo clavada como foi. Perfectamente. Vamos, eu diría que deixas o listón moi alto. Eu teño que dicir fai moito que non escoitamos a voz de Eloi. Sí, no, é que eu teño que dicir que non sei se será atenuante ou agravante, pero eu ahora mismo penso que ese capítulo pasei. Entonces, non sei se que o olvidei ou que nunca o cheguei a escoitar. Así que, xa vos digo, non sei se isto me resta puntos ou me libra do castigo que non temos, pero en calquer caso pareceme que vamos, non é, ainda que dixaches que tal, vinte moi confiado recordando todo, vaya. Bueno, confiado, sí. Se non, o que non estaba recordando estaba máis ou menos improvisando polo camiño, pero máis ou menos sabía por onde iba a historia. Quedouche sin explicar unha amiga que é por que ese problema cerebral exactamente é o que causa unha obsesión sobre un mismo tema, tanto no caso de Ravel, a melodía da súa composición, como no caso da pintora, unha obsesión monotemática sobre a propia melodía de Ravel. Hai un pequeno detalle que se pode deixar, o podo contar ou podo deixar para que non joder o capítulo de Eloi, basicamente. Sí. Eu, o que estuve facendo tamén mentre falabas, puxeno a descargar para escoitalo, por suposto. Pero nada, eu como queira Rama, eu aínda que vai sin spoiler, pude non ter escoitado. Bueno, solo é que teño que contar lo que como mesmo ocurrei. Conta. Vou no decir moi rápido deixando cousas que o que afecta no lóbulo frontotemporal, a parte de diante do cerebro, aí é onde unha das partes nas que se aloja as neuronas que controlan o lenguaje. Cando pouco a pouco estes artistas perdían a capacidade de lenguaje, eso abríalles camiño a usar, o sea, o lenguaje, digamos, que é algo que dentro do cerebro afecta a todo e empapa todo o resto de procesos. Isto, a teoría de como afectaba a obsesión creativa era que habría outro tipo de conexiones bueno, habría outros camiños, outros procesos cerebrales. O que pasa é que eso era unha etapa moi reducida porque a enfermedade iba progresivamente empezando a destruir tamén eses camiños novos que se abrían. A min, de verdade, é un capítulo que me gusta moito, todo tanto como está grabado, toda a estructura que ten, como o que conta en sí, que me parece interesante. Como algo que é totalmente destructivo pode ter un punto de creación. Sí, porque despois, decir, o que pasa é que despois de Bolero, Ravel... Os 6 anos de publicar Bolero, Ravel non podía comer por sí mismo nin falar. Así que... Sí. O medo que teño de estas cosas de Radiolab é que enseñan como revelacións super importantes da neuroloxía que en 2019 xa estén pasadas, desacreditadas, efectivamente. Nunca sabe exactamente si
si siguen sendo certas ou si siguen sendo tan verdad como a facían pensar. O segundo capítulo que vos tiña pensado titúlase Need for Speed. A que vos pode recordar eso? Que algún músico famoso que vos recorde ese título que se falara en Radiolab? Need for Speed, dixeche. Need for Speed. Nadiña. Hombre, a min recórdame o capítulo de supoño que sería de cando facía capítulos temáticos de 1 hora con 3 temas con 3 casos distintos. Unha desas secciones dentro dun capítulo de 1 hora, sí. Efectivamente, que a la This American Life, como decían antes. Pero a cuestión é, eu dese capítulo do que me acordo é do que me acordo máis ou menos da velocidade das transaccións bursátiles que facía que as empresas, non sei exactamente de que, se houvese unha competición por instalar líneas de fibra óptica cada vez máis rectas. Correcto. Así que aplaudo a túa memoria, pero non conta como punto, así que había algo de que, ai, joder, este sí que xa son campanas, pero é o que digo. A mí, de que antes pero dalle unha oportunidade. Déxeme, antes perdón. Esto non vai contar, no, pero a min o que me fai pensar este título, sabendo que é musical, sóname campanas doutro podcast, non de Radiolab. Entonces, aí recordoume a un que non sabería o título, pero un Switch Tone Pop relativamente reciente, porque o levo escutado pouco tempo, falaba desto de non sei como chamarle que eu non son músico ni nada desto, pero o que mide o metrónomo, ¿no? A velocidade do pulso, esto de alegreto, andante, e todas esas historias que, ainda que aprendí bastante con ese capítulo, xa me olvidei. Así que faime a pensar desto de que Need for Speed música irá por algo dese estilo, pero non recordo absolutamente nada. Vale, pois dixesto esos dous as palabras clave do capítulo. Eloi dixo metrónomo, Noé dixo Beethoven. Non? Exacto. Sí. Sí, a cousa é esa, que hai investigadores e musicólogos que creen que estamos interpretando as partituras de Beethoven totalmente mal, o sea, no tempo no que el non quería. El quería que fose todo super acelerado, que fose un reto durísimo pos músicos tocalo. Vamos, que prefería que se engañaran 20 veces, pero que tocaran como si se lles acabara o mundo antes que como o estamos tocando hoxe en día. Eso enlázano en Radiolab. Bueno, vou vos dar unha oportunidade para que intentades saber con que o enlazan. No. A ver, dame un segundo que é algo sobre o ritmo, sobre a velocidade a que a que el quería que compoñéramos, a que el quería que interpretasen ou a que realmente está interpretando a xente. Pode ter que ver isto, non me acordo de nada, pero pode ter que ver co ritmo o que anda a xente. Non o sei. Pode que eso fora tamén do mesmo capítulo, sí, porque sí. A min eso de repente sonoume un montón, de que o tamaño da ciudad se correlacionaba coa velocidade que andaba a xente ou algo por estilo. Eso soname, pero eso soname de non de Radiolab, soname de 99% Invisible. Que grande. A teoría que enlazan isto é que hai unha... Normalmente, cando che piden seguir un ritmo, se o ritmo é demasiado lento, téndese a acelerar. O sea, tú, si están dando 4 toques na mesa, 1, 2, 3, 4, e tú queres adivinar o quinto, se é un ritmo lento, tendes a dalo antes. E se é un ritmo moi rápido, tendes a dalo a tardar máis.
pero hai unha frecuencia que son entre os 94 e 96 bits per minute, que é o punto de indiferencia, é donde cambia a tendencia de acelerarte a retrasarte, e donde realmente é o ritmo natural do ser humano, no que un ritmo o malla sempre que che dicen tes que seguir este ritmo dando golpes na mesa e vas ser capaz de seguir. E a tendencia é de baixar os bits per minute que Beethoven poñía nas súas composiciones, baixalos a eses 94-96. Por exemplo, a quinta el tiña a 108 bits per minute. E os de Radiolab colleron a un cuarteto de corda e retáronos a tocala hasta 160 bits per minute. É un momento bastante gracioso. Bueno, pois eu creo realmente que o xogo xa se decantou da cara de Noé. Sí. Pero como tiña 3 capítulos preparados, voulle dar a opción a Eloi de recuperarse. Además, solo por digamos, por cerrar o anterior e para que pareza que aporto algo neste capítulo, diría que tamén me recomendou, non sei se o seguides, un dos últimos vídeos de Jaime Altozano, fala do canon de Pachelbel e tamén fala de temas de ritmo, velocidade e esas cousas. En fin, o seguinte capítulo seguramente conozcades a historia, non vos acordedes de que falaron dela en Radiola. A historia o capítulo chamábase Letting the Devil Tune Your Guitar. Dejándole al diablo afinar tu guitarra. Esto será a historia de tocar as cancións ao revés e que suenen... Hostia. Eu dixen esta é a historia de Robert Johnson, claramente, pero... Sí, é a historia de Robert Johnson. Non conozco a historia. Ilústranos, non é o Rama. Noé, por favor, eres o xogador, eu solo son un mero instrumento. Noé, por favor, eres o pedante, adiante. A ver, a historia de Robert Johnson é un músico mítico do Delta do Mississippi, un dos pais do chamado blues do Delta, un músico probablemente de principios de siglo ou incluso dos anos 20, unha cosa así, que non chegou, creo que chegou a gravar, ponlle 4 ou 5 cancións nada máis. Entonces contábase del que era un músico mediocre que desapareceu durante 3 anos e cando volveu convertido nun virtuoso da guitarra moito mellor que todos os seus contemporáneos, e non só eso, sino que era como un revolucionario da guitarra que a tocaba dunha maneira que inventou o seu propio estilo, digamos, de tocar a guitarra e de facer cancións. Contaba, como parte da mitoloxía que tiña, pois era que vendera a súa alma ao diablo nun cruce de carreteras en algún sitio de Tennessee ou de Missouri, pola capacidade de tocar, de Mississippi, perdona, non de Missouri, pola que ella vendera pola capacidade de tocar a guitarra. Esta é a historia mítica, a historia que che contarán en calquer sitio de Jackson, Mississippi, se vas ali traballar a Rúsula, por exemplo. Estou proyectando, igual non lle contaron ali, pero bueno, é a historia que se conta como a historia para turistas. Non sei cal é a versión Radiolab do asunto. Sóname de que o tipo morrera moi novo, supuestamente en maus de un propietario dunha plantación na cual non sei exactamente se tiña relación coa filla ou coa... Estás metendo un pouco en... xa estás un pouco empezando a pozar, pero bueno, ibas ben. A leyenda... A
a leyenda, claro, é algo moi conocido. Non me contaron en Jackson, pero conozco a de, bueno, de interés musical general. Eu creo, tal como estades contando, eu doume cuenta, claramente a miña aportación neste capítulo é sacar outros temas, porque non escoitei estes capítulos, a esta historia, eu escoiteina en Futurama. Sí. Non? Non hai un capítulo de... Cando Bender quere tocar o violín, vende a súa alma ao Diablo Robot, efectivamente. Vale. O que contaban en Radiolab, bueno, primeiro contan a leyenda, intentan saber que de real hai detrás. Bueno, como de detrás de real non hai nada, como foi o origen de por que se conta eso do Bond de Robert Jones. Entonces, investigando, pues saben que nos anos 30 hubo un productor en Nova York que quixo facer no Carnegie Hall un recopilatorio de toda a historia da música negra americana, desde os cantos espirituales hasta, bueno, o blues do Delta, como ben diches, hasta, bueno, o swing máis moderno que había por aquel entonces. Do blues do Delta mandaron a un chavalín que traballaba para el a ir ao sur a que investigara. Encontrou as grabaciones de Robert Johnson, preguntou por el, dixo, este non pode ir a tocar a Nova York porque hai como un mes que o mataron. Pero levoulle o disco e ali no Carnegie Hall pues, baixaron as luces, puxeron un gramófono e o que puxeron de blues do Delta foi unha grabación solamente e foi un gran éxito. Empezou a ser conocido, pero quedou aí a cousa, porque hasta máis adiante, cando foi o revival do folk nos anos 60 tal, non se volveu a popularizar e non volveu a explotarse comercialmente ese disco. O que había detrás da lenda era, como se originou foi simplemente que un outro músico contemporáneo a Robert Johnson estaba explicándolle ao seu irmão oye, tío, tú non estudiaches nada, non fixeches nada da tua vida, pero, joder, colles un banjo, escoitas calquera música, eres capaz de imitala ao momento. Deixante 10 minutos co banjo e podes compoñer algo. Non sabes, vamos, nin escribir. Como eres capaz de facer eso? Ese outro músico, o seu irmão, díxolle, pois nada, isto un pacto co diablo, o sea, unha historia, o sea, un mito fáustico clásico de vendo miña alma ao diablo. E dai, pois, de que un músico fixera eso, pois levouse hacia Robert Johnson porque era o máis comercial e o máis conocido. Pero era outro tío, era un conto que contou o seu irmão para dicir, mira, deixa de dicir que son un fracasado porque a música dáseme ben. Por outra parte, o de Johnson investigaron que pasou neses anos que bueno, el era un músico de 3 al cuarto, non tiña éxito, deixou a música, que pasou nese hiato hasta que volveu sendo un gran músico. O que descubriron é que se casara, tuvera un fillo, pero a muller, bueno, tuvera un fillo, a muller estaba embarazada e no parto morreron a muller e o fillo. Despois da morte, pois decían que o duelo era o que lle axudaba a música. Bueno, supoño que farían a reflexión final de que en certo modo non é que lle vendera a alma ao diablo, pero que perdera a súa alma ou alguna historia así e que eso fora o que lle fixera tocar ben a guitarra, non? Non fixeron, pero gústame para cerrar. Non está mal, home. Gústame, comproche a reflexión. Mediocre, pero estaba como... Non o corte en Radiolab, pero pasa en nada original. Exactamente, mediocre, pero po que damos. Pois, moi ben. Pois, a min tampouco me sonaba, pero eu nunca saberei se xa o escoitara e me olvidei
ou se nunca os coitei. Estou empezando a pensar que nos son un inútil para literalmente para esta sección. Igual solo son útil para poñervos deberes, pero bueno, por outra parte, así non é tamén ten unha vitoria moi fácil. A semana pasada que se sentía un inútil era eu. O podcast anterior que non me acordaba de nada de Radio Ambulante, así que bueno, oye, igual é unha cousa que cando me toque a mí poñer os deberes, pois se eu llega na rama, pois piedra, papel, tijera. Efectivamente. Bueno, pois nada, hasta aquí deu o tema de Dolly Parton, que pouco tiña que ver con Dolly Parton. foi unha boa trampa, Rama. Teño que dicir que eu, supoñendo que non escoitara ningún dos tres, o que máis me dá ganas de ler é o de Ravel. Sin duda. O de Ravel realmente é máis aló da historia, que polo que parece máis ou menos me acordaba dela, pero teño a sensación de que foi un deses capítulos de Radiolab nos que dixen este programa de radio está moi ben feito e merece moita pena escoitar. O sea, que máis aló da historia que de por sí é bastante sorprendente, non? Creo que debe de estar moi ben feito. Ainda que non me acordo exactamente de cales son os efectos sonoros ou a ambientación ou demais que utiliza. Sí que é un capítulo dos poñer de exemplo de isto de Radiolab. É verdad que non recordo exactamente cando, en que creo que podría intentar situar no tempo cando empecé a escoitalo en serio, porque recordo de unha época que lle dei, seguramente recomendastes vosotros, deille unha escoitada a capítulos hacia atrás e escoitei como dunha sentada, pois eso, dunha sentada que quere decir sen escoitar outros podcasts, ou mellor escoitei 10, 15 ou algo así mirando para atrás, ¿no? Entonces, pero non sei se este estaría atrás dese momento da miña vida ou despois, porque a verdad que non me sona, pero bueno, escoitarei, direivos se cando foi. A verdad que a min encaixame como que debe ser máis ou menos entre 2015 e 2016 cando empecé a tomar Radiolab en serio, pero tedes algún capítulo de Radiolab que recomendedes así, que señor que recomendades a xente cando queirades que lles guste Radiolab? Eu non teño. Recordo que unha temporada antes de que o CRISPR fora mainstream andaba recomendando o capítulo de CRISPR. Sí. Recordo tamén un que se titulaba Lucy, iba dunha chimpancé. Ese non sei cal é. Ese non recordo. Sona má historia de Lucy, que era unha chimpancé que aprendera non sei canto, ou que sabía non sei cantas palabras, non? Que era... Non me acordo, bueno. Es que non me acordo en sí do capítulo. Acórdome como que era moi... A min recordaba porque parecíame que moi emocional o capítulo, ainda que non recordo exactamente os detalles. O mellor se escoito ahora, pois non eso, pero como que che deixaba tocado. Que sabía sumar ou algo así, pode ser. Igual é que sabía sumar, pero non era o efecto grande do capítulo, era sí, o emocional. Non era, sí. Non era eso. Entonces, recordo esa época do CRISPR, a época de Lucy, fai máis tempo. Pero supoño que ao final, non sei se vos pasa a vosotros, no, pero dependendo de quen cho pregunte, como que se che veñen uns ou outros á mente, non? Un capítulo que tiña de referencia e que recomendaba a xente era o de Dark Code. Pero non me acordo de que era algo de gorro de papelismo, de gorro de aluminio. No, Dark Code era así de, ¿no? Dark Code eu recordo por o mercado da droga, deep web, esas cousas. Que además creo que vos contei, creo que entrevistaban como a un dos creadores da web, como que se lle fora das maus.
Eso é o que recordo eu. E de feito, non sei se vos contei despois como que o ir a noutra parte ou ler a noutra parte que o tío se suicidara. Eu ahora mesmo non teño nin idea do que porque dar. O sea, non é o da ruta da seda esta, non? Estades falando de outra mercado na Deep Web ou na Dark Web ou como se chama. O da ruta da seda non sei de que me falas eu tampouco. Sí, o da Ruta da Seda era un das primeiras webs de venta de droga que saliron na Dark Web, unha das máis exitosas, e foi unha contra que fixeron unha redada e colleron o creador e o empapelaron, basicamente. Ese non se suicidou, ese está na cárcel, que eu sepa. Sí, no, por eso che dicía, igual despois de acabar na cárcel se suicidara, non sei. Ese foi o último contacto que tuve eu con esa historia. Eu recordo o Dark Code, non recordo de recomendarlo a alguén, pero tamén foi un que eu creo que recordo que me gustase, ¿no? Tamén supoño que de alguma maneira en cuanto a recomendar, eu os de Radiolab tamén creo que teño falado de algún destes que che poñen como de alguma maneira dilemas morales un pouco, ¿no? Vénseme a cabeza aquel que falaba das 22 semanas ou 23 semanas, non me acordo. Sabes de cal vos falo? Falaba de sobre aborto, iba. Sí, no. Era un que iba sí. sobre aborto, que como era que marcado era a frontera entre donde sí está permitido, non está permitido, ou é viable ou non é viable. Ese tamén o meto un pouco na mesma caixa tamén de outro tío que non sei que problema neurolóxico tiña, que lle facía que non se controlase e atoparonlle despois pornografía infantil na casa. Suena vos? Sí. Entonces eu como igual é tamén porque con quen falei desto, pero como que recordo falar polo menos de un par deles nesta línea, ¿no? Como falan aí un pouco dos dilemas morales que non sei hasta que punto son representativos de Radiolab, pero bueno, polo menos naquele momento leí así con eses. Sí que ten moito de eso. Sí que parece que sempre están buscando eso, polo menos antes. Agora xa cada vez son menos científicos, cada vez parece que ten menos importancia Krulwich dentro da estrutura do programa inteiro, entonces parece que se desvían de eso, pero durante moita época era o que tiñen. Tú sempre estabas, ou a mí a sensación que me daba escoitando, era sempre estaba esperando cal era a xugada que me iban a pegar nesta cousa tan clara e tan maniquea que tiña da vida, cal era a trampa que me iban a meter. Sempre todo tiña un doble sentido, sí. Esa época de Radiolab 2017 pode ser. Esa época era, vamos, a edad dorada de Radiolab. Sí, a verdade que teño escoitado máis do que escoito ahora, A verdade que ahora non podo dicir que seña que unha época que capítulo que salía, capítulo escoitaba, pero a verdade que ahora non estou nesas. É que hai cosas que fixeron que fan que me apeteza menos escoitalas. O de antes tiña un capítulo, os shorts, que eran capítulos de 20 minutos, que eran como curiosidades que eran lixeiras e que eran facilmente asimilables e se queres moi pouco importantes e probablemente fosen cosas que facían con bastante máis rapidez e bastante menos necesidade de producción, e ao mellor o facían para rellenar o feed X número de capítulos ao mes ou o que seña, entón sacaban un capítulo corto que ao mellor era exclusivamente Robert Krulwich já daba un rato falando con Oliver Sacks ou falando con Steve Strogatz ou algo por estilo, que eran 4 curiosidades, 4 tonterías, bueno, non tonterías, pero 4 cousas así simpáticas, 20 minutos de capítulo, xa estaba. Dese xa non ten. Ahora tenen capítulos moi producidos de meses de un reporteiro traballando exclusivamente neso, faise moito máis denso. Son 50 minutos ou unha hora de capítulo cada vez,
E despois a outra cousa que teñen que polo que seña a min a aplicación de Apple Podcast pomos sempre automáticamente de primeiros da lista, entonces cada vez que me distraigo empeza o capítulo de Apple, acabas un capítulo, empeza automáticamente Radiolab, entonces acabo yo escollendo unha manía tremenda, paso un montón de tempo sin escoitalos por eso, despois cando os escoitas están ben, pero... Vale, unha última cousa, danos tempo de facer recomendacións rápido para... Sí. De feito iba sacar para tamén falar de outro tema, estaba pensando en paralelo, que non pensei se escoitastes o Hello Internet, o que falan falan un rato de podcast en sí, non sei se sabedes o que falo, sobre o ecosistema, un paralelo co Google Reader e a blogosfera do Early Internet. O escoitastes? Sí. Escoitei. En Hello Internet, non en... Non me acordo. Dicía Brady, creo que iniciaba a conversación, de que se todo o Cristo ahora ten podcast. Como quen di, non? Ah, sí. E que decía, joder, pero se todo o mundo ten podcast, se das 100 personas ahora mismo que máis ou menos son intento seguir a súa vida vía Twitter, vía Instagram ou o que seña, se cada un se fai un podcast non teño tempo para seguirlos a todos. E entonces pues entran aí un pouco nun debate de se ten margen todavía de crecimiento os podcasts que se escoitan, no? Que se a xente todavía escoita poucos podcasts, e canto margen de recorrido ten, no? Comparan aí un rato co un pouco a era dorada dos blogs e do RSS, ali antes do que Google Reader petase, e que cando existía Google Reader. Eso é, que antes de que se levase por diante todo o ecosistema. Entonces Gray, pues digamos, argumenta que realmente os podcasts son distintos porque digamos, creo que corrígeme Rama se tú recordas diferente, no, pero un pouco o que fai, o que di é que a xente gustalle escoitar outra xente. Ler meteo noutra esfera, como quen di, ¿no? Además de que non necesitas concentración, o nivel de atención que requiere un podcast é moito menor que o que requiere poñerte a ler, en vez de pararte, sentarte nun sofá e poñerte a ler. O que decía é que tú podes estar escoitando un podcast mentras andas na bici, mentras estás no gimnasio ou mentras das un paseo co can. Ao que Brady respondeu, pero eu sento menos sofá a escoitar podcast. Sí, a mí pareceume unha conversación relativamente interesante, ¿no? Porque falo con moita xente que non escoita podcast, para igual é porque non se meteron, ¿no? Pero para eles o de poñerse a ler ou poñerse a escoitar un podcast dá a sensación de que é o mismo traballo. Para mí non, claramente, ¿no? Eu son como Grey de decir, eu encho ordenar a casa de camiño aquí, de camiño aló, por eso seguramente escoito tanto, ¿no? Non teño que ir mirando para o móvil con medo de chocar coas farolas. Pero non sei hasta que punto son tan optimista como que isto se iTunes peta ou outras cousas pasan, deixa de ser un ecosistema rico e ao final pues queda aí un páramo de podcast. Esperemos que nada original non sexa así. Eu creo que a morte dos podcasts tal como os entendemos vai ser moito máis no que falábamos no capítulo pasado de meter diñeiro de inversores de Silicon Valley en empresas que teñan que facer a súa app para vendela porque Silicon Valley é que teñan contratos de exclusividade e que haya tanto diñeiro que se vicie todo e que digamos que o ecosistema faiga imposible que produtores independientes vivan de un podcast de pouco éxito. Eu creo que vai de camiño a eso tamén. Sí. Parte igual son dúas cousas distintas, non? Pero dame a sensación de que é máis grave o problema ese digamos a media distancia que non o de que haya moita xente como a nosotros que nos estemos facendo un podcast basicamente para ver como se fai ou para entretenernos un pouco.
Porque eso que diste, non é de feito de eso de Silicon Valley que paywalls e esas cousas, eso no fondo de alguma maneira non me sorprendería, non sei, que a vez que ocurre eso, pois de alguma maneira perde interés o mercado, a xente escoita menos podcast, e como escoita menos podcast, ten menos ganas de escoitar os podcast da xente que o fai por hobby. E ao final quede un pouco unha cousa de nicho como era fai, que sei, antes de Serial. Ao final é un pouco, é dicir, o que pasou co Google, coa época dorada dos blogs antes de que se caese Google Reader, non foi que se caese Google Reader, foi que a xente xa non facía blogs porque tiña Facebook e Twitter. Ou non nos facía tanta xente ou non nos leía tanta xente, non? Tampouco é... Ao final usaronse de agregadores Facebook e Twitter, perdeu popularidade Google Reader e Google dixo, mira, vou pechar o chirín. E despois, a base de usar Facebook e Twitter de agregador de podcast ou de digamos, agente publicitario dos podcast, pues, ou de podcast, perdona, de blogs, pues o que acabas facendo é directamente escribir Facebook e non no teu blog. Sabes que Twitter en principio a empresa, o sea, cando se xuntaron pretendía facer un app de podcast. Escoitei en Startup, que estuve escoitando a raíz de que falábamos outros, estuve escoitando bastante Startup, hasta que deixei de escoitalo porque me recordaba demasiado ao traballo. Non é broma, non me resultaba, non desconectaba. Leiche a última, pero é que o de Startup só escoitei a primeira temporada, a primeira, igual a segunda, que era cando falaban exclusivamente de Gimlet. Escoitei as de Gimlet, ou a primeira e a segunda, que son de Gimlet, e escoitei esas cortiñas, por exemplo, escoitei a de Friendster, escoitei a de Twitch. Gustoume de Twitch. Parece moi interesante. E a de Groove Shark, hoxe que falamos de música. Recordades o Groove Shark? Sí, máis ou menos, sí. Acórdome que existía. Sí. Son 2 capítulos e a min ese gustoume. Bueno, parece moi interesante. A verdad que eu cando escoitaba Groove Shark, pois non sabía o que era, non sabía o que estaba escoitando, nin todas as dinámicas, e a verdad que velo, bueno, enterarse agora un pouco do que había dentro, pareceume interesante. Realmente era un pouco non quero, a ver, non sei se fa moito spoiler, pero a página era de, eu cando cheguei a ela era bueno, igual a miña memoria era moi fiable, pero basicamente tú metías o que tú podías facer era subir MP3s, ¿sí? Entonces eu subía un que tiña por aí que probablemente descargara do torrent ou de Mega Upload o que houbera daquela época, ¿no? Entonces subía a Groove Shark e outra xente despois podía, buscando, descargalo ou escoitalo ali en directo, ¿no? Según aí contan no podcast Startup, ao principio era un pouco para facilitar as descargas. O que pasa é que tiñan unha feature que era preview, pero chegou un punto que a xente solo facía preview, o sea, descubriron o streaming, o implementaron o streaming sin saber que estaban implementando o streaming. Es saber que va a ser o futuro de tal. Entón, claro, cando se deron conta que a xente escoitaba streaming, pois aí un pouco realmente cambiou un pouco a dinámica da empresa. A todas estas cortamos o tema que decías que querías traer. Pois eu viña con unha recomendación preparada que era o podcast de Longform. É un podcast que mellor é unha cousa que creo que xa teño dito aquí en este podcast, que igual é unha cousa que só me interesa a min, porque particularmente a mí me gustan moito os reportajes periodísticos largos das revistas americanas. Longform casi exclusivamente de eso, é un podcast de entrevistas a periodistas que fan esa clase de reportaxes, pero xa leva 6 ou 7 anos, últimamente están ampliando un pouco o foco. No último mes entrevistaron a Nick Quah, entrevistaron a Errol Morris. Nick Quah é o responsable de HotPod, que é unha newsletter que sigo sobre a actualidade do podcast, do mundo dos podcasts, pero desde o punto de vista empresarial, digamos, que é unha cosa que realmente non me interesa. Cando empecé a seguila, teña máis recomendacións de podcast que estaba escoitando home, pero agora decidiu exclusivamente centrala en temas empresariales,
e en algún momento debería de suscribirme, pero a verdade é que ainda non o fixe. Pero a entrevista pareceume moi interesante, sin interesarme particularmente, xa vos digo, o tema de polo que é a súa empresa, porque é un tipo pues, de 32, 33 anos, unha cousa así, que está empezando nunha empresa e que ten unha ambición casi insana e que ten a capacidade non de pensar ou a capacidade ou a desgracia, non sei, de saber que ese nivel de ambición que ten non é de todo sano. E de dicirlo en público. Eu creo que o home leva anos escuitando Longform, empeza a entrevista dicindo ao entrevistador que está como moi contento de estar ali porque é un fan, etcétera, etcétera, parecelle que as súas entrevistas son moi boas e despois ábrese dunha maneira que non sei se despois se chegou a escuitar e se unha vez que se chegou a escuitar lle parecería que quedaba ben e que se quedou conforme con ela. Non é que diga unha barbaridade nin que quede como un sociópata nin nada polo estilo, pero sí que dá a sensación como que asoma a pata un nivel de ambición co cual el non está contento e o feito de que non está contento con el tamén aparece na entrevista. Non sei, é unha entrevista que está moi ben feita. Os entrevistadores, sobre todo Max Linsky, parecenme dos mellores entrevistadores, son esencialmente os únicos que sigo. Parecenme dos mellores que hai na radio estadounidense ou que seña. A semana seguinte entrevistaron a Errol Morris, que é o director de cine de como se chama? El arte de la guerra, de Fog of War, e que acaba de facer unha película sobre Steve Bannon. Tamén me pareceu bastante interesante, non tanto polas explicacións que dá, sino ou non porque me crea directamente as explicacións que dá de por que fala con Steve Bannon, por que lle interesa Steve Bannon, etcétera. Non sei, gústame, non é tanto o diálogo como que non aparece no diálogo, pareceme moi interesante, non sei, é un programa que sempre pensei que era moi minoritario e que probablemente a nadie interesaría. Sempre digo que ten unha entrevista con Rukmini Callimachi que é un doble programa que está moi ben, pero porque falan máis da vida de Rukmini Callimachi, que nace en Rumanía, despois medra en Suiza e despois acaba emigrando a Estados Unidos e despois acaba se convertindo pois, na experta mundial en ISIS, esencialmente. Sempre recomendo o capítulo de Rukmini Callimachi e probablemente estes dous pois señan tamén recomendables para xente a que non lle interese exclusivamente o reportaje periodístico de revistas. Xa está, este é o meu speech. No, perdón. No, de feito, no. Eu viña con isto todo preparado, que tiña escrito desde fai 15 días, que con anotacións no doc e demais, e hoxe estaba intentando subir un dos capítulos o segundo capítulo, o terceiro, no capítulo ese estábamos falando da canción esta de Old Town Road, a canción que se basa na nosa melodía ou na nosa sintonía do programa. Mencionei no capítulo que ao ir a falar dela por primeira vez nun podcast que se chama Punch Up the Jam, no cual fan basicamente o que fan é estudiar ou falar durante unha hora de cancións malas e despois facer unha versión millorada da canción. Entonces a versión que fixeron de de Old Town Road era utilizando o que falábamos xa no capítulo de Old Town Road, de que é unha versión trap dunha canción country, que é unha versión de Nine Inch Nails e que naide sabe moi ben se é country ou neste caso hip hop. Pois o que fixeron foi coller esa canción e poñela na melodía, a mesma letra na melodía de outra canción que tamén é máis ou menos country, máis ou menos unha versión de Nine Inch Nails que naide sabe moi ben se nese caso country ou é rock clásico, que é Hurt habitualmente de Johnny Cash, digamos, que é unha versión de unha canción de Nine Inch Nails. Entonces o que fan é poñer a letra de Old Town Road sobre a melodía de Hurt, cantada por unha voz máis ou menos parecida a de Johnny Cash,
buscando o capítulo ese para poñelo nos comentarios ou na descripción do capítulo subilo, encontrei o vídeo de YouTube no cual o cantan, que o gravaron, estuve partindo o cu durante 20 minutos eu solo. Así que esas son as dúas cousas que realmente puxo moi feliz. Que queres que vos diga? Eu acabo de descargar agora mentre te escoitaba, porque eu non son fan dos artículos, o sea, no punto que estou agora non teño moita paciencia para esos artículos largos de revista, pero sí me descarguei a entrevista a Rukmini Callimachi, ou como se pronuncie, porque a verdade que sempre que a escoitei ou li parece moi interesante. Eu teño 3 recomendacións, pero totalmente sin preparar, improvisadas. Voulle dedicar o 2% de tempo que dedico o meu primo, é moito peor. Mellor que loitan se que ten que dormir. Exacto. Gustoume escoitar a Slipknot en Song Exploder, porque últimamente estaban poñendo música ou que non conocía, ou demasiado indie, demasiado tranquiliña e tal, bueno, estaba ben variar un pouco o registro. Gustoume escoitar a Hassan Minhaj en Netflix no seu programa criticando a Inditex, a H&M, as grandes multinacionales da moda basura, da moda rápida. Gustoume descubrir en Twitter a conta dun compañeiro mariñán ou dun colectivo de compañeiros mariñas defendendo a nosa forma de falar o galego, a fala mariña. @fala mariña con NH, poderías decir fala mariña, que máis que basicamente as nosas interaccións de Twitter últimamente creo que están centradas no 60% en replies ou retweets desa conta. Sempre fomos moi de falar de variedades dialécticas ou... Explorar as isoglosas é divertido. Sí, eso é, isoglosas. Que, nada, pola miña parte, eu tamén de maneira improvisada, e xa que hoxe estuvemos moi musicales, é recomendar a entrevista a un señor que non conocía, que se chama Ted Gioia, non sei como se pronuncia, en Conversations with Tyler. É un estudioso un pouco da historia da música, fala de temas así bastante diversos, desde o streaming, o futuro do negocio do streaming, os Beatles, responde preguntas sobre o metal, sobre música clásica, desde un punto de vista que pareceume interesante. Tamén fala da súa propia experiencia como escritor, estudioso da música e de canta música consume, como consume a música, e además teño pendiente de mirar a súa conta do Twitter, donde di que recomenda música de calidad non mainstream, e que tamén fai unhas listas anuais de mellores discos. Tamén el mismo di que centrándose no bueno pero non mainstream, que non sigue tantas fórmulas. Así que nada, recomendo se andades nese tema, e nada máis, deixo por aí. Pues, a verdade é que teño curiosidade polo podcast en general, por Tyler Cowen. Teño oído falar del, pero non sei, non o conozo. Igual é o primeiro capítulo que me descargo del, a ver que tal. Xa nos contarás. Sí. G-I-O-I-A, así suena italiano, debe ser. Moi ben, pois esa é a recomendación que deixo neste podcast musical. Perfecto, pois nada, cortaremos, que tú terás que dormir. Sí, bueno, espero que vosotros tamén. Sí, bueno, pero nosotros non nos botan a mí non me botan da casa por chegar 5 minutos máis tarde. A mí non creo que tampouco, senón as reservas, como dicía Seinfeld,
de que valen unhas reservas se non che reservan. Between aging and busy lifestyles, many women struggle with maintaining their physical and mental wellness. At Aquavita Concierge Healthcare Services for Women, we can help you revitalize your health and reclaim your life. We start from within by balancing your hormones, allowing your body to achieve and maintain desired weight goals. We also specialize in peptide therapies, regenerative medicine, sexual health, and aesthetics in our state-of-the-art facilities. Feel better, look better, live better. At Aquavita, visit aquavitality.com and begin your journey today.